¿Sabía usted que hay 28 ourensanos que padecen ELA, una enfermedad que paraliza poco a poco el cuerpo y sin avisar? ¿Sabía usted que el gobierno desbloqueó el martes las ayudas para estos enfermos un año después de la aprobación de la ley y que el ministro de Derechos Sociales, Pablo Bustinduy, reconoció que los tiempos administrativos no se corresponden con los de la vida? ¿Sabía usted, como dice Antía Manzano de la Asociación Ourensana AODEMPER, que la ELA no duele, lo que duele es la inmovilidad que causa? Y por otra parte, ¿sabía usted que un berinense, Nico Afonso, está realizando el más sorprendente de todos los caminos de Santiago posibles y que es a nado? Y lo hace por una buena causa, ayudar a la asociación Mar Pozo para los niños con enfermedades raras. Las preguntas que usted se hace cada mañana, ¿también nos las hacemos aquí? Las respuestas, en 15 segundos, arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2472 de En Portada, un espacio en el que trataremos de abordar la actualidad de cada día, la que nos toca de cerca, y para ello contamos con la presencia de 3 invitados de primer nivel. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice: los ourensanos temen un segundo apagón, pero no toman precauciones, a diferencia de las autoridades. La avería de anteayer en el Polvorín provocó cortes de luz en la ciudad que hicieron recordar por momentos al gran apagón del 28 de abril. El diario también se hace eco de la reacción de los enfermos de ELA ourensanos al decreto aprobado por el Gobierno para regular la ley y las ayudas a los afectados. Creeré en las ayudas cuando las reciba, asegura José Luis Doval, vecino de Coles de 61 años que sufre esta dolencia. El diario también recoge la sorprendente historia de un berinés que realiza a nado el Camino de Santiago por una causa solidaria y refleja que un tramo de la Nacional 525 entre Berín y Vilar de Bos es el más peligroso de la provincia. Para analizar estos asuntos contamos con el analista y escritor Marco Valerio. Bienvenido, Marco. Muchas gracias, Jaime. También contamos con el responsable de Cáritas Ourense, José Ángel Feijó Mirón. Bienvenido, José Ángel. Buen día. Y por último contamos con colaborador de La Región, el presidente de la Asociación Cultural Agromadas, Manuel Herminio Iglesias. Bienvenido, Manuel. Hola. Sin más dilación, arrancamos con el primer tema del día. En Ourense hay 28 personas que padecen ELA. El CHU recibe entre 9 y 12 pacientes nuevos de manera anual, que se tratan en una unidad especializada, tal como recoge la información de hoy La Región. En esta hay una entrevista a José Luis Doval, nacido en Coles en 1964, en el que el afectado asegura que lleva ya 6 años, pero dice: soy de los afortunados, en mi caso la enfermedad avanza muy lentamente, por desgracia he visto a muchos compañeros fallecer siendo diagnosticados después que yo. A la pregunta de cómo valora el reciente anuncio del gobierno que desbloquea las ayudas, dice: positivamente, aunque con cierta desconfianza. Han tardado un año en anunciar que ahora sí hay fondos, cuando antes no. Yo me lo creeré cuando lo vea puesto en práctica. También asegura que las principales carencias que se encuentran ante las instituciones son las causadas por el desconocimiento de esta enfermedad. Dice: yo le propondría a todo funcionario responsable de algún organismo relacionado con la administración que pasara un día en silla de ruedas para vivir los problemas de una persona con discapacidad. Marco, ¿qué te sugiere todo esto? Bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, nos enfrentamos a unha enfermedade que é terrible, non? É unha das doenzas máis severas que se poden padecer, precisamente que ten unha esperanza de vida moi corta, non? Na grande parte dos casos, a esperanza de vida dos pacientes é moi corta.
Este tipo de enfermedades, ademais, vai acompañada dunha segunda característica que as agrava aínda máis, que é o feito de que non son moi extendidas entre a poboación, non? E iso fai que as grandes farmacéuticas e as grandes investigacións non avancen moito no seu tratamento, porque ao fin e ao cabo a rendibilidade económica que se obtén desas investigacións, por desgracia, vai ser limitada, non? Falamos, pois, eso, de 28 persoas. Non chega a ser tipificada como unha enfermedade rara, porque ten demasiados casos e está sobradamente diagnosticada, sobradamente coñecida, pero sí que a súa incidencia na población non é tan extendida como o cancro ou de outro tipo de enfermedades. Entón, esa doble penalización que sufren eses pacientes, neste caso vese agravada por, non sei se é deixadez ou incompetencia ou lentitude, pero non fai falta ser un gran pensador para decatarse de que estas axudas chegan moi tarde, despois de que se aprobaron fai un ano xa no Parlamento, non? Por lo tanto, para darlle corpo legal e poder entregarlle os cuartos a xente, a mí me parece que é un retraso tremendo. Certo modo injustificable, ou polo menos eu descoñezo as causas polas que non se entregou antes. Hai que ter en conta que este tipo de enfermedades degenerativas vai provocando no entorno familiar unha carga tremenda na xente que se fai cargo deles. Entón, que vai a máis, ademais. Entón, todo ese tipo de axudas económicas son absolutamente necesarias, porque, de feito, se a administración pública que está para iso non toma riendas do asunto, ao final ten que ser pois a familia ou a iniciativa privada ou o clero quen tome, quen sustitúa a eses organismos que tiñan que facerse cargo deso. Por lo tanto, para mí un suspenso nesta xestión. José Ángel. Sí, o que di é ben certo, non? Unha proba tamén, esta é unha proba da sociedade, ás veces nas que vivimos, non? Estas minorías que pasan por estas situacións, a todos nos dói o corazón ver que hai persoas, pois o que conta pois a entrevista no periódico, non? Botar un día nunha cadeira de rodas é complicado na nosa cidade. Que pasa? Que claro, é unha minoría e entonces ás veces pois non se fan as cousas para esa minoría, pero si é verdad que a humanidade dunha sociedade se demostra cando se atenden estas necesidades dunha maneira rápida, cando estas necesidades, que son necesidades, é certo, de minorías, non? Como que se deixan de lado, ás veces é unha proba de que os poderes políticos únicamente atenden as maiorías, que son a maioría dos votos, son os que lle van dar o poder. E a atención ás minorías que de alguna maneira están afastadas da sociedade ou que non chegan a acadar todos os seus direitos ou ese benestar que é común a todos os cidadáns, iso é aí onde se demostra realmente se unha sociedade é solidaria, é humanitaria ou non é humanitaria. Que as axudas a estas persoas cheguen, veremos cando chegan, non? Pero bueno, que levemos máis dun ano en aprobar esas axudas cando se falou deso e agora veremos cando lle chegan, esa é unha mostra, digamos, da inhumanidade. Eu si diría que nesto tamén, por outro lado, hai unha mostra de cercanía de moitos cidadáns. Ás veces vense pola nosa cidade, algúns distes enfermos que ao mellor van xuntos nas cadeiras de rodas, 3, 4 e tal, eu cruzamos algunha vez, coñezo algún diles, e ver como, digamos, as persoas sí que están atentos a eles, non? E iso, polo menos, a min reconcíliame co mundo, non? Ver que as persoas individuales si se acercan a eles, si lles axudan, ás veces, a mover as cadeiras, si lles deixan o paso, si se dirixen a eles con cariño, non? Inda que despois as institucións son moitísimo máis lentas. Manuel Hermín. Bueno, eu creo que xa está casi todo dito, non? Pero a min, ao falar do ELA, acórdaseme muchísimo un compañeiro co cual tuve unha moi boa relación, que era Marcos Valcárcel. Marcos Valcárcel, que, bueno, en apenas 2 anos cargouno, non? E comprendo a situación que existe nestas chamadas enfermedades raras que todavía non son moi extendidas e que entonces as farmacéuticas gastan menos cuartos en investigación, os medicamentos suelen ser moito máis elevados, en un custe máis elevado. E comprendo a situación desta xente, aínda que recoñezo
que despois de todo dito anteriormente por os demais compañeiros, hai unha cuestión que me parece que é importante que na sociedade foi cambiando ao largo dos tempos. Querese decir, fai cosa de 40 anos aproximadamente, non había nin pasos, nin bordillos rebaixados, nin acceso para os servizos públicos, con a cadeira de rodas, nin etcétera, etcétera. Ese tipo de cuestións foron cambiando. Pero, claro, evidentemente, quedan puntos que son moi difíciles e que, por exemplo, no que se entende como goberno na administración, a burocracia é terrible. A veces é terrible, é tremendamente garantista e entonces pide un montón de cousas para que eso pode andar pa diante e pode achegar a xente e ser un beneficio real, non? Con todo, creo que se dan pasos importantes e que cada día, bueno, está habendo máis investigación e é posible que nun futuro algunhas enfermedades que hoxe non son completamente inaccesibles, que son mortales de necesidade, bueno, van cambiando, non? Eu comprendo a situación desta xente e a veces é moi complicado, pero entendo que a burocracia debía ser moito máis simple e que tal veces tamén na parte política non debía ser solamente anunciar a noticia e depois deixala aí esvarecendo que queda unha temporada a ver hasta que... Non, non. Cando se anuncia a noticia hai que poñela xa en práctica, non esperar tanto tempo. Do demais comparto o que se dixo anteriormente. Eu quería facer dous apontamentos. Un, sobre o tema precisamente das farmacéuticas, que é unha variante menos agresiva do ELA, que é a esclerosis múltiple, que se presenta en varias formas. Eu, bueno, tuve un caso na miña familia, directa, e daquela, bueno, esa persona faleceu, un tío meu, porque non había tratamentos. Hoxe en día é unha enfermedade prácticamente cronificada, non? É dicir, convírtese en unha dolencia crónica, pero sí que hai un tratamento porque era moito máis extendida que o ELA, que é moito máis agresivo, pero tamén é máis restringido, non? A esclerosis múltiple afectaba a un porcentaxe máis alto da poboación. Por lo tanto, cando hai unha vontade, hai un rendimento económico, sí que hai unha vontade de avance científico, como xa apuntábamos ao principio. Con respecto ao que sinalou aquí o padre, sí, decir que hai unha nota antropolóxica que quero comentar que me chamou moito a atención. Fai escasamente 6 meses, me parece que foi, en Atapuerca, no yacimento de Atapuerca, nesa parte que lle chaman a cima dos osos, non? Atoparon un cráneo dunha muller, un Homo sapiens, que tiña unha deformidade craneal que, pola deformidade que tiña, se ve que tiña o corpo paralizado, unha parálisis cerebral que lle afectaba todo o corpo. E consideraban, polo tamaño dos osos, que viviu 28 anos. O cal quere dicir que efectivamente foi cuidado pola tribu, polo clan. Todo o clan cuidou dese exemplar que era defectuoso, daquelas, estamos a falar da época dos neandertais. Polo tanto, é algo que é inherente ao ser humano, preocuparse daqueles seres desvalidos dentro da tribu, e quizá temos unha imaxe de que éramos moito máis salvaxes e que os deixábamos morrer, aos que non podían correr ou os que non se podían soster, e entonces este axadgo pois foi clave para decatarse de que en realidade non, xa éramos seres humanos moi humanos e moi conscientes das limitacións dos outros para axudarlles a medrar. Sí, pero hoxe falamos casi todos os poderes políticos, os partidos, os que nos gobernan, enchese esa boca de solidariedade e de que hai que alocar moitos cartos e que eso non se pode recortar, todo o que son servicios sociais e tal. Faime gracia porque un pouco o análisis que estamos compartindo do que falades é as farmacéuticas se lle compensa e eso non lles compensa. O tema é a economía, non? E ás veces a nivel político é un pouco parecido. O que funciona é o rendemento dos votos. Entón, estos son minorías, que queda moi ben falar delas, que queda moi ben solidarizarse, acercarse, achegarse a eles e tal, pero despois a realidade é que os cartos concretos, as axudas concretas, tardan en chegar. Entón a pregunta é esa, non? Que é o máis importante? Realmente é a solidaridade, o respeto, a dignidade, a axuda aos que o están pasando mal, as minorías, aos que están afastados, ou realmente o que nos interesa é a economía, ter máis votos? Isto é un pouco duro, pero penso que ás veces temos que reflexionar sobre isto, non? E cando nos falan moito de solidaridade, digo, a ver, en concreto, conteme usted en que, non? Vamos a ver, a sociedade móvese por maiorías. Tristemente, pero é así. Móvese por maiorías.
e cando son maiorías grandes esos problemas aténdense con máis rapidez. Eu podo constatar de que ainda non hai moito tempo o Sintrón, que é unha cousa moi extendida hoxe, non? Pois hai unha medicación que vale sobre 90 euros e a Seguridade Social está intentando negociar para poderla que abaraten e pois non se consigue que se abarate porque outra vale 2 euros e outra vale 90 euros, non? O sea, vamos, queres dicir con isto? No fondo, o peso económico está aí e o peso das maiorías está aí. E despois está outros elementos máis que entorpecen todo eso, que son pois, a publicidade, quedamos moi bonitos dicindo cousas, e despois outra cosa que entorpece pois, é a burocracia tamén. E eses elementos están aí e condenan a esas minorías, bueno, pois, a unha vida moito máis desgraciada. Unha sociedade avanzada, que se supón que é a que pertencemos, hai determinados servizos públicos que non pode medilos con créditos, o sea, con criterios empresariais, non? É dicir, sabemos que a educación, por exemplo, pois vai ser deficitaria, ten que selo. É dicir, se ti queres dar unha educación de calidade, queres dar unha sanidade de calidade, non podes ganar, aí non vas ganar cuartos. É dicir, iso é hai que invertir, ao contrario, non? Pero invirtes nunha sociedade que vai mellorar, é unha sociedade que avanza. Entonces, claro, o rendimento aquí que se espera, un rendimento a 4 anos máximo, non? É dicir, isto ten que vir nun retorno de votantes dentro de 4 anos. Non se está pensando a longo prazo que país necesitamos, que sociedade necesitamos, que temos que facer para equiparar os nosos estándares de calidade ao resto dos nosos países. De todas maneras, hay una frase del ministro que, bueno, hay que reconocer cierta valentía en admitir lo que muchos ciudadanos piensan, ¿no? Pero también el reconocimiento de lo que dice es tremendo, ¿no? Porque decir que los tiempos administrativos, una persona que está gobernando, los tiempos administrativos no se corresponden con los de la vida, es un poco como decir, al hilo de lo que comentaba Manuel Herminio, que la administración no funciona. Claro, claro, evidentemente. Sí, sí. Claro. No, e a prova de que non funciona é outra noticia da que falabas ao principio, que hai un verinés faendo o camiño de Santiago a nado, non sei que, non? É dicir, que as noticias, digamos, que nos reconcilian son esas de a entidade civil ou persoas concretas ou asociacións concretas que fan cousas máis ou menos chamativas, máis ou menos originales, pois para axudar a aqueles a que a administración non chega. E entón atopámonos a carreira para axudar ao cancro de mama, a carreira por non sei que, outro facendo tal. Son desas noticias que non sei, a min polo menos fame sentir ben, non? Dicir, que boa é a xente, hai xente boa, non? Pero claro, o problema desto é que pensas, hai xente boa, e a administración é un pouco desastre. Entón, bueno, ao mellor non temos a administración que nos corresponde, non sei se eso ten arreglo, non? Pero este é un pouco a realidade en que vivimos, non? Que vemos a iniciativa privada, a sociedade civil, xente concreta, que bueno, que a quen lle despertan estas situacións, pois ese afán de achegarse a eles, de axudalos, non? E por outro lado, a frialdade, digamos, dun proceso administrativo que non acaba de... Garantista, excesivamente garantista, non? Sí, sí. Bueno, é unha cuestión que está aí. Vémolo incluso tanto nos casos pequenos dos que estamos a falar, en casos concretos de persoas concretas, como en grandes catástrofes, non? Aquí, por exemplo, cando foi o Prestige, que limpou a inmensa maioría da costa, foron voluntarios, xente da pé, que iba voluntariamente, non a administración para cando deu chegado e organizado onde iba aquelo. Estou pensando na Dana, por exemplo, tamén, non? Como as familias se tuveron que apañar pola súa conta, é dicir, moitas veces, efectivamente, onde fallan os gobernos e onde fallan as administracións é a solidariedade, é a iniciativa privada e as propias persoas as que consiguen sacar adiante eso. Falando desta iniciativa, chamase, segundo recolle hoxe la región, chamase Nadando a Santiago 2025. Nico Afonso é un verinense que traballa como enfermeiro en Sevilla e un grupo de persoas diseñaron un percorrido de 6 etapas que discorre paralela á variante espiritual do camiño portugués. Concretamente estarán atravesando
seguindo agora nado a ría da Arousa, partendo dende o Grove e terminando en Pontecesures tras remontar o río Ulla uns 31 km. A última etapa farana a pé dende Padrón. Aí xa se complica un pouco o percorrido. Químico de formación, el berinense Nico Afonso lleva ya 2 décadas en Sevilla, donde lidera un equipo internacional de desarrollo de software. Aficionado al ciclismo y la lectura y fiel seguidor del Deportivo de La Coruña, no oculta su morriña por su comarca natal, sobre la que se mantiene al tanto gracias a la web de la región. La leo todos los días, dice. Bueno, estas son as iniciativas pero esas son as iniciativas que vemos continuamente, non? Que gracias a Dios pues, vemos moitas iniciativas destas de pequenas asociacións que fan pequenas cousas, pequenos detalles, que ao final é sair ao paso desas axudas que a administración en moitos casos, ás veces, ten aprobadas e non acaban de chegar, non? E outras veces é a maneira concreta de solucionar algúns casos, non? Pero isto vivímolo moitas veces nas familias, non? Cando nunha familia hai unha persoa máis necesitada, a familia vólcase con esa persoa, non? Entonces, bueno, pois polo menos indica que ainda temos unha sociedade bastante saneada, ainda temos unha sociedade onde hai unha serie de valores que son moi importantes, non? O mellor o que lle temos que exixir á administración é que responda a esa sociedade, que realmente sexa moito máis áxil, non sei cales son os procedementos, non? Pero que respondan moito máis rapidamente, igual que responden os cidadáns ou as pequenas asociacións de cidadáns. Bueno, nos ali, vou facer un apunte a favor de Seixalbo, non? En Seixalbo todos os anos hai unha especie de actividades da asociación veciñal, concretamente, non de agromadas, na que se recollen un montón de cousas para o Banco de Alimentos. Por o Banco de Alimentos todos os anos, pero xa lévase como moitos anos facendo eso. O Banco de Alimentos xa é unha cuestión de todo o mundo aporta por 10, 15 euros e depois comprase leite e vai para o Banco de Alimentos. Generalmente leite é o que máis se manda, non? Bueno, é unha iniciativa propia que nace da xente ao marxe das institucións, non marxe completamente fora de todo eso, non? E que a veces tamén hai unha cuestión importantísima que pasa nos pueblos, neste caso nos sitios pequenos como no noso, donde a xente está disposta a colaborar en cuanto detecta algún tipo de cuestión, cosa que ao mellor nas cidades é máis difícil, porque a vecindade é moito máis esquiva. Os do piso non se conocen cos do piso de arriba, ao mellor non, pero nun sitio como no noso, nos que nos conocemos todos, no que toca a campana, e todo o mundo sabe que pasou e que non pasou, e que hai un WhatsApp veciñal para anunciar todo tipo de incidencias que existen, non? Bueno, pois eso parece moi interesante, non? E que eso se halla en máis sitios, posiblemente sea unha das cuestións que a sociedade tendría que pensar un pouco en esas colectividades de pisos onde vive moita xente e que apenas se saludan, que non se coñecen, non? Falando de maiorías e minorías, que era un pouco o tema que sacastes antes no debate, quería cambiar un pouco de tercio e leválo a outro punto. Hai unha minoría de veciños que viven no Casco Vello, que sofren o ruído crónico de Casco Vello, e unha maioría de veciños e visitantes que desfrutan das festas que se organizan no Casco Vello. Esta situación levou a cabo que a Asociación O Cimborrio cursase unha denuncia 11 de xuño. A Fiscalía entende que ao final o máximo mandatario da cidade, o alcalde, é responsable desta situación por non parar, por deixación de funcións, por non parar unha contaminación acústica que veñen estes veciños sufrindo dende hai moito tempo. A fiscal, ademais, solicita ao xulgado a comparecencia de 17 veciños como testigos que acreditaron informes médicos graves de problemas de saúde pola súa exposición continuada a ruidos nocturnos, dende insomnio a ansiedade crónica. Que vos parece? A ver, aquí hai que conxugar dúas actividades, como ben apuntas, opostas, ao cal todo o mundo ten dereito, non? Por un lado están os empresarios que xestionan eses locais, que lóxicamente é a súa área de negocio e están defendendo un tipo de negocio que é perfectamente legal, e por outra parte están os cidadáns que, claro, ven o seu descanso severamente afectado. Eu, por experiencia propia, vivín durante unhos anos
por riba dun... vivía nun terceiro, e no baixo había un local de ocio, o sea, era un terceiro, que non era un primeiro nin un segundo. E os graves eran insoportables, porque claro, os graves acaban subindo pola estrutura do edificio, polas columnas, e ti puñías a cabeza na almohada e era bum, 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 era imposible, o sea, xoves, venres e sábado, aquilo era unha tortura. Éramos xente máis nova, bueno, se te levantabas igual ás 12 do mediodía porque non dabas dormido hasta as 4 da mañá, pois tampouco te importaba, non? Hoxe en día, para min sería intolerable, non? Pero, dito isto, como se regula o tema? Porque, claro, ti tes unhos horarios de peche, pero o que non podes xestionar é as aglomeracións de xente que está na rúa. Se probou co tema de non sacar bebidas alcohólicas para evitar que a xente estuvese... Tampouco funciona, porque ao final tes que facer unha normativa municipal que sería de lei seca, de prohibir totalmente o consumo de alcohol nas rúas. Pero aí tes que empezar a facer excepcións, porque están os veladores, están as terrazas, están restaurantes que teñen mesas fora, entonces, claro, terías que empezar bueno, sería unha cousa tal. Entonces, ao final, eu solución legal moita non lle vexo. O que si lle vexo é, claro, que a policía local se encargue de que cumplan os horarios de peche, que iso é o primeiro, home, e despois, claro, unha gran parte de civismo. Eu quero decir que as últimas noites que fun polo Casco Vello sorprendeume o grado de deterioro que hai a partir de determinadas horas. E non estou falando de horas moi altas, estou falando das 2 ou das 3 da mañá, no momento que se pechan os locales de pinchos e desaparece, digamos, tal, xente oriñando en calquera sitio, vasos tirados polo chan, bueno, un ambiente que podía ser máis, podría recordar os Sanfermines, digamos, non? E que eu, que levo toda a vida aquí en Ourense, non lembraba ver todas as cousas, e traballei na noite, sei ben como funcionan esos, pero semejante grado de degradación chamoume moito a atención. José Ángel. Sí, eu estou un pouco de acordo co que acaba de decir, pero sobre todo para incidir no civismo. Bueno, por un lado, unha serie de leis que hai que cumplir, non? Os peches dos locales, o nivel de decibelios. Tamén empeza a pasar unha cousa na cidade pola noite, a horas tempranas, as 11, 12 da noite, que hai karaokes públicos, algúns cantando en plena rúa, non? Cousa que xa chama un pouco a atención, non? E despois xa si é verdad que é unha cuestión de educación cívica. Hai moita xente que gustanos saír, gustanos estar na rúa, gustanos disfrutar da rúa e da noite, non? Entonces, ao millor un pouco de civismo, un pouco de educación a hora dos ruidos que se fan, a hora o que dis de tirar os vasos, das patadas papeleras, todo este tipo de cousas que é un pouco de educación, non? Eu o que non me explico é como eso se foi perdendo, porque o que tú comentabas, antes pois sempre se saliu de noite nesta ciudad, non? E non había ese follón, ese deterioro dos espacios públicos que atopamos agora, non? E agora parece que os rapaces, en principio, hai unha maior educación cívica, pero despois xa na práctica non se ve moito, non? Entón, eu diría, por un lado, hai unha serie de normas, de leis que hai que cumplir, a convivencia entre todos sempre xera problemas, porque uns queren unha cousa, outros queren outra, e ás veces non é fácil, e despois xa medrar nesa educación sabendo que a rúa é de todos e que as cousas públicas, se as cuidamos todos, estarán sempre moito mellor. Manuel. Pois eu comparto algunhas cousas, pero outras non. Vamos a ver, hai maior grado de educación de ensino, pero eu entendo que maior grado de educación cívica non. En teoría no currículum sí. No currículum sí. Pero o currículum, como dicen tamén a veces, e tamén seguir da prensa, e lo dixen onte nun artículo, a veces o papel ten conta do que lle pon. Do que lle ponen. Ben, segunda cuestión. En Ourense, ese problema vense arrastrando de tempo, non? Pero con maior incidencia, porque agora xa empezan os xoves, os universitarios, a celebrar festa, non? Pero tamén, que se pode esperar en Ourense, tendo un alcalde que é festeiro? Que promociona as festas a tope como único elemento cultural. Que non promociona outro tipo de cuestións, que solamente promociona eso. Non lle poño nombre ás orquestas porque non merece a pena, son coñecidas por todo o mundo. O sea, eu creo que tamén
en esta sociedad que parece que vamos a divertirnos o máis que podíamos porque isto dura o que dura, pero debía manterse dentro dunha certo orden, un certo civismo, non? E ese civismo vese nos autobuses, vese en todos os sitios, non sei por qué, e eu percibo, que viaxo no autobús bastante, que o civismo está en decadencia. Levamos un tempo que está en decadencia, que vale casi todo, e que así non se debía seguir. Ese aspecto eu considerome bastante máis restrictivo, non? Entonces, en esta sociedade, evidentemente, poder compaxinar o que vivir nun piso e que abaixo este unha discoteca dando zumbazos, pois é complicado, é moi complicado, por moita insonoridade que poñan. Pero aparte de ser, pois está a rúa. Na rúa a xente expresase, berra, a esmorga hoxe neste momento empeza os xoves á noite e acaba o domingo á noite, a esmorga. O sea, que bueno. Eu creo que é un tema complicado. Hubo momentos que nos grupos políticos decían, bueno, habrá que facer un botellódromo. Non sei se vos acordades deso. Tampouco me parece unha solución. Eu creo que a solución empeza por un principio que deixamos que na educación os profesores enseñan as materias, pero non se parte tamén dun principio que é a educación cívica do respeto público. Un detalle solo, vou no autobús montado, un chaval pon os pés no asiento, digolle, pon os pés no asiento, dice, este público, concepto dun chaval, este público, como é público, poño os pés no asiento, poño por caso, non? Eu creo que hai un apartado, hai un hueco aí que na sociedade que o temos floxo, moi floxiño, e que a educación cívica, para empezar a entender, respetar os servicios públicos, respetar un montón de cousas e tamén respetar onde empeza a liberdade do outro. Ese parece moi ben que é o tema. Para pechar, unha conclusión final. Con respecto ao que estás dicindo, simplemente decir que, claro, se ampliou moitísimo o currículum académico, pero se restringiu moito cousas que, como se decía antes, hai que traer sabidas da casa, non? É dicir, os modales, o comportamento, o civismo, eso tense que ensinar na familia. Eso un profesor non pode perder o tempo dicindo tú cala, tú sacalle o bolígrafo da cabeza a ese outro, non? Bueno, pero a máxima autoridade tamén ten que facelo. Sí, por suposto, claro, por suposto. Claro, o pai, a nai na casa. Donde non chega a familia ten que entrar aí. Sí, nesto que falamos máis educación, basicamente educación en todos os sentidos, e no outro tema do que falábamos eu falaría de máis humanismo e máis solidaridade por parte de todos. E que hai unha cousa que é moi chamativa, que cando realmente se quere a imaginación é maravillosa. E o exemplo é este Berinés e outros moitos. Manuel. Bueno, a ver se lle pon remedio ao tema, pero en Ourense, como levamos xa case 8 anos con festas, non? Seguidas, non? E promocionando solamente eso, eu diría que tamén hai que promocionar a educación cívica e a cultura. Cosa que neste momento, no Concello de Ourense, son moi crítico neso, non se promociona nada deso, nada. Más ben se mira para outro lado e non se actúa. Caso ahora da Asociación Cimborrio, o caso que está aí, porque non se quixo actuar, non se quere actuar en ese campo. Ata aquí en portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, na web de la región, laregion.es. Agardolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.